O Concello de Noias saca a licitación por primeira vez en 10 anos do servizo de alumeado estival, un proceso que permite reducir e mellorar a iluminación en varias zonas do municipio. A nova licitación do alumeado público abranguerá diferentes puntos da vila. Segundo explicou o tenente de alcalde Manuel Seijas, esta reorganización permite ofrecer un mellor servizo cun menor custo económico. Esta licitación que xa foi adxudicada á empresa de iluminaciones santiaguesa de decorado de Nadal, San Marcos e San Bartolomeu, o que nos permite, de algún xeito, é reducir o custe do servizo iluminado estival e mellorar o servicio, é dicir, vamos a ter máis luz a menos custe. Dende o goberno local destacan que esta é a primeira vez en 10 anos que se produce esta licitación respecto ao alumeado, o que permite regularizar unha situación que ata agora non se axustaba á legalidade vixente. Isto é posible gracias a unha ordenación do servizo de contratación. É a primeira vez en 10 anos que este servizo sale a licitación e, polo tanto, o que facemos con esta iniciativa é regularizar un contrato que estaba irregular. O Executivo Municipal subliña que esta medida forma parte da súa liña de traballo para garantir contratos públicos acordes á legalidade xurídica, sen renunciar a mellorar os servizos que se prestan á veciñanza. Empezamos a encamiñar neste obxectivo que ten o Goberno de normalizar as contratacións e facelas acorde á legalidade vixente. E aínda así conseguimos, como digo, reducir o custe e mellorar o servizo. Por lo tanto, é unha boa nova para a Noia e unha boa nova para os noieses e as noiesas. Unha actuación coa que o Concello asegura avanzar cara a unha xestión máis eficiente e transparente dos servizos municipais.